aprendín a camiñar, a rir, a pensar tamén. Fixen os meus primeiros amigos. En Ourense aprendín a falar a miña lingua, a nosa lingua, grazas a meus avós, e aprendín tamén a falar castelán grazas ao colexio, a publicidade, a televisión, os periódicos, a todo o demais. Queremos rematar con unha situación que só permita ás familias poder estar en contacto cos seus fillos e cos seus netos a través do ordenador e do teléfono. Queremos darlle oportunidades e xenerar un entorno digno onde teñan traballo, onde teñan oportunidades, onde teñan servicios públicos, para que se queren, poidan volver aquí. Aínda que se esforcen en nos facer a vida imposible para botarnos daqui, aínda que nos desprecien, esta é a nosa casa e hai unha marea de xente disposta a loitar por o seu futuro, porque tamén é o noso. E por iso estou aquí, por iso estamos aquí hoxe. Para berrar contra a precariedade, para berrar contra a emigración, para reclamar servizos públicos de proximidade no rural, para defender as nosas pensións, que tamén son as miñas pensións, para defender os nosos dereitos e para defender as nosas liberdades civís, para defender a nosa vida, para construirmos colectivamente un país digno e un país xusto. Deben pensar que a xente é parva. Nada teñen que dicir sobre Galicia, sobre a Galicia interior, sobre o despoboamento, sobre o noso rural, sobre os nosos servicios públicos, sobre o impulso dos nosos sectores productivos, sobre a mocidade. Da necesidade da creación dunha Fiscalía Anticorrupción en Galicia. Para empezar, para investigar os fiscais corruptos. E o que queira entender, que entenda. A xustiza é irmá pobre sempre da administración pública, porque é aquela que investiga os delitos de corrupción, é aquela que procura a tutela dos dereitos das traballadoras e dos traballadores como último recurso, é aquela que investiga en xeral aqueles delitos económicos, as estafas que os poderosos fan ao conxunto da cidadanía. Por eso eles non queren que a xustiza funcione ben. Por eso nos negan unha Fiscalía Anticorrupción, cando esta última semana aínda coñecíamos 2 novos casos de corrupción en Galicia, por suposto, do Partido Popular. Falo de Tahoces, o director xeral de Minas por prevaricación ambiental, e falo tamén de Jiménez Morán, o que iba para alcalde de Verín, do Partido Feijóista. Participaremos activamente, chegando a acordos con outras forzas estatais, para ampliar liberdades públicas, para despenalizar a eutanasia, para derrogar a lei Mordaza, porque atenazan as galegas e galegos, pero tamén o conxunto da cidadanía española. E nós queremos que o conxunto da cidadanía española tamén seña máis libre. Galicia quere contribuir á democracia en España. Así de claro. Nós garantizamos unha maioría progresista e facémolo desde o primeiro día. Non vamos a esperar 2 anos, desde o primeiro día. A nosa maioría progresista non é un cheque en branco, porque somos galegas e somos galegos e temos palabra. E temos un contrato social coa cidadanía de Galicia, que é o noso programa. E entón nós fomentaremos esa maioría de progreso, pero nos plantaremos cando se haxa que plantar. Como nos plantamos fai 3 meses, cando nos orzamentos o tándem Partido Socialista Podemos pretendía disminuir para Galicia o 40% dos orzamentos. Unha infamia que nin toleramos no pasado, nin toleraremos no futuro. Que tomen nota, porque nós temos palabra. E agora ven Feijóo a Celanova, que ademais é a capital da comarca que máis poboación perdeu nos últimos 10 anos, a decirnos que el Partido Popular é a solución contra el despoblamiento. Váyase usted a la mierda, señor Feijóo. Choverá, pero xa non mexan por nós. Fronte a todo iso, aliñado cos monstruos de verde que van cortar el pulpo a la peroja, a saber onde carallo queda iso, e que pretenden deixar fora as mulleres, fora o colectivo LGTBI, fronte aos que veñen aquí a falar desta provincia co mesmo discurso que se estivesen en Soria cando só pasan por ela cando van de camiño a Vigo ou a La Coruña. Esta boa xente da Marea, xente comprometida, xente traballadora con principios, vai ser un muro de contención para que non gobernen as tres dereitas despois do 28 de abril. Temos traballado moito, e sempre coa bandeira da coherencia por diante. Construímos colectivamente, toda a xente da Marea, un programa de urxencias para Galicia pensado sempre para as maiorías sociais. E despois do 28 de abril, cando o PSOE e Podemos precisen do meu voto, do noso voto, xúrovos que se van ter que sentar a negociar, porque non lles imos entregar ningún cheque en blanco e porque non se van levantar da mesa nin Sánchez nin Iglesias hasta que fagan caso ás demandas que precisa a provincia de Ourense. Por iso precisamos estar presentes, porque fronte aos que queren gobernar Galicia dentro do Estado, como dixo Yolanda Díaz na televisión de Galicia, nos queremos participar da gobernabilidade do Estado, queremos ser estratégicos no futuro do Estado, queremos defender este país. Levan todos estes días invisibilizándonos nos medios de comunicación, cociñando enquisas para favorecer un discurso dun suposto voto útil, co obxectivo de garantir un goberno que eles verdadeiramente queren,
O goberno que buscan, que é un goberno do Partido Socialista con Ciudadanos. Pero xa non enganan a ninguén. Esta provincia escolle 4 deputadas e deputadas e non imos regalarlle un deles a Ciudadanos. Ourense vai ser a tumba dos reaccionarios, dos machistas e dos homófobos.